E tal día como hoxe, un 9 de outubro de 1925, un grupo de veciños de Pontecesures conseguían a independencia para o seu concello, separando do de Valga. Así que 100 anos despois, hoxe, toca celebrar. Vai ser ali un día cheo de actos para lembrar a historia e a identidade dun lugar que é, sobre todo, un cruzamento de camiños. O 9 de outubro de 1925, pois ás 7 da tarde, constituíuse a primeira corporación municipal do recenado concello de Pontecesures. Este puente sobre el río Ulla divide la provincia de Pontevedra y La Coruña. Pontecesures celebra 100 anos de identidade como municipio cun pleno extraordinario e un documental sobre as historias dos seus habitantes. Independencia supoño de que se fixo o concello. O que naquel momento nos levou á independencia foi a presenza do tren dentro da primeira liña Cornes-Carril, que pasaba por Pontecesures, xunto con esa burguesía industrial, cultural e inqueda. Unha burguesía que apostou daquela por segregarse de Valga para facer valer a súa idea de progreso, organizando, por exemplo, as súas célebres feiras do automóvil. Esta é a historia dunha vila marcada por un río navegable. O Reino de España montou aquí un almacén de mercadorías dos produtos coloniais que viñan das Américas. A mediados do século pasado, do século XX, o porto de Pontecesures era o segundo porto fluvial de España despois do de Sevilla. Un río de baleiros, de lampreas, hoxe tamén de peregrinacións e de piraguas que viu medrar empresas como Ilepsa, a actual Nestlé, fábricas como Cerámica Celta, personaxes como Maruja, a Cuca ou Mambis, o primeiro dunha gran saga de churreiros, hoxe un día para celebrar o pasado no Telebar. Empezaron a vir as televisións, pois aquí foi un dos primeiros sitios, e viña toda a xente e os rapaces todos a mirar a televisión. Nunha vila que hoxe celebra para mirar o futuro.